O proxecto que se está acometendo nesta zona rural da parroquia de San Salvador, en Poio, busca transformar camiños en vías urbanas cunha estética acorde á contorna. Esa é a esencia dos traballos que se están a acometer nesta contorna de Saíñas e Puntada. As obras están executadas ao 80%. Isto podese entender como unha obra prácticamente urbana, dun núcleo urbano, dunha rúa, dunha cidade. Evidentemente, aquí conxugamos unha parroquia con moito rural, como podes ver, con moitas aínda actividade vinculada co campo, co marisqueo, pero tamén é unha parroquia da que, polo efecto cidade e pola súa proximidade, hai que ter en conta que unha persona que vive por aquí en 15 minutos andando está no centro da cidade, non? Por tanto, merecía este tipo de actuacións. O alcalde e varios concelleiros acompañaron esta mañá a presidenta provincial na súa visita a estas obras. A actuación conta cun investimento de preto d'1 millón de euros financiada a través do Plan Reacpon da Deputación de Pontevedra. É unha actuación moi potente, cerca de 1 millón de euros, que están aquí investidos, que foron posibles grazas a un plan extraordinario que aprobou a Deputación de Pontevedra, o Plan Reacpon, Reacciona Pontevedra, que permitía que os concellos poideran presentar grandes proxectos para dotacións, equipamentos ou para recuperación do espacio público. En Poio otouse por este proxecto. Un proxecto exemplar, entende Silva, que aposta pola mobilidade amable, que ten en conta a cuestión estética e que inclúe tamén a renovación de todo o alumeado, pluviais e a conexión ao saneamento das vivendas que aínda non tiñan este servizo. Todo o que ten que ver co a iluminación, que agora vai a ser LED, por lo tanto tamén hai un compromiso co medio ambiente, tamén todo o que ten que ver coas aguas pluviais e incluso hai algunhas vivendas que tamén que non tiñan saneamento e que gracias a esta obra tamén a van a ter esas cousas que non se ven pero que son imprescindibles. A presidenta provincial convidou o Concello de Poio a presentar tamén un novo proxecto para o plan extraordinario que a Deputación está a piques de lanzar cos seus remanentes. O alcalde avanzou que o Concello está a traballar xa para tentar tamén captar fondos a través desta nova liña.